Señoras e señores, nun simples comezará o concerto. Durante a función deberán manter apagados os seus teléfonos, alarmas e dispositivos electrónicos. Lembramos tamén que non está permitida a realización de fotografías nen grabacións. Desexamos que disfruten do espectáculo. O concerto vai comenzar. Eu son a Fada Sabela e vivo agochada neste teatro, no Teatro Rosalía. E ela é a miña amiga Anduriña. Ela vive nunha fraga moi fermosa, pero agora está en perigo. Eso xo veredes máis tarde. Pero a veces ven a xogar comigo. E agora queremos darvos as dúas a benvida a todas as persoas que estades aquí presente na 27 edición do Memorial Iván Toxeiro. 27 anos xa, Anduriña. 27 anos que a Asociación Cultural Alexandre Bóveda leva organizando este evento onde se celebran as artes escénicas do país, tanto a nivel amador como profesional. E estaredenme preguntando, é que iso da Asociación Cultural Alexandre Bóveda? Pois é unha asociación onde está Anduriña, que lle gusta moito as tradicións, as costumes, a lingua, a cultura de Galicia. Entón non paran de organizar un feixe de cousas, exposicións, roteiros pola cidade, obras de teatro, un montón de cousas para lembrarnos que a nosa cultura é moi grande e tamén que hai moitos persoeiros que adicaron e adican a súa vida a ela. Ui, Andoriña, parece que por aí vexo a presidenta da Asociación Cultural Alexandre Bóveda, María Xosé Bravo. Ai, Andoriña, creo que nos quere contar algo. A ver, María Xosé, a ver que nos queres dicir. Ven. María Xosé. E onde está María Xosé? Non chegou. Está aí. María Xosé, por favor, ven por aquí. Estaba escondida, ela estaba agachada. Estaba agachada como a Fada, pero a Fada son eu. Todos. Gracias, María Xosé. Vamos, Anduriña. Comezamos esta 27ª edición do Memorial Iván Toxeiro, lembrando con agarimo e gratitude os que axudaron a construir o que hoxe somos. A Iván Toxeiro que lle dá nome ao noso memorial, a Lino Braxe que desde o ano 2022 dá nome ao Premio de Honra do Memorial. E desde o teatro que leva o nome da nosa poeta nacional Rosalía de Castro, desde Galiza, este país desde o que miramos o mundo. Moitas grazas en nome da Asociación Cultural Alexandre Bóveda pola vosa presenza nesta festa do teatro, nesta festa da cultura. A fortaleza e a vixencia do teatro galego foi sempre moi patente na nosa cidade. Sabedes que nos levamos un tempo traballando nun proxecto que chamamos a Coruña Literaria, para amosar e gabarnos de todo feito pola cidade no campo da literatura. E sempre me gusta contar esta historia.
Seguramente tedes oído que o primeiro libro en galego imprimiuse na Coruña en 1810, Proezas de Galicia, mais hoxe sabemos que iso non é exacto, porque máis de 100 anos antes, en 1707, hai máis de 300 anos, escribíase e representábase en galego na nosa cidade, o denominado entremés galego ao feliz e real parto da nosa raíña, de Salvador Francisco Roel. E logo viría a Fonte do Xuramento, as Irmandades da Fala, o Conservatorio Nacional de Arte Galego, moito despois a Escola Dramática Galega, o Teatro Circo, e desas fontes bebemos e aquí estamos, berrando cada día alto e forte que neste país hai talento, moito talento. Na gala de hoxe contamos co grupo de teatro Eiriños de Rianxo, que se creou hai 91 anos pola agrupación galeguista de Asados e que grazas a ese texto do académico Xosé Luís Aseitos podedes coñecer a súa historia. E tamén co noso grupo de teatro que está en permanente renovación con Manuela Varela ao fronte para facer máis brillante a cultura e o teatro. Sabedes que desde o ano pasado o premio de honra que entregamos leva o nome de Lino Brase como un xeito de amosar o noso eterno agradecemento. A peza escultórica da autoría do artista plástico Pepe Galán será este ano entregada a Caramuxo Teatro para agradecer todo o traballo feito a prol do teatro infantil. Co escaparate que desde aquí nos presta o Teatro Rosalía. E como cada ano quero lembrarvos que a Asociación Cultural Alexandre Bóveda traballamos xuntando moitas vontades. Non hai outro xeito de facelo, por iso cada día intentamos incorporar toda a enerxía e entusiasmo que chega das nosas socias e socios e de todas aquelas persoas que nos axudaron a chegar ata aquí desde aquel agosto de 1976. Pronto faremos 50 anos. E tamén lembrarvos que seremos máis fortes e somos moitas máis. Por iso vos animamos a facervos socias, socios de acá para axudarnos a visibilizar a cultura que este país crea en todos os euros. En nome da Asociación Cultural Alexandre Bóveda, grazas ao Concello da Coruña, a Diputación, a toda a xente do Teatro Rosalía e grazas inmensas aquelas que nos axudades a facer esta gala, a Sabela Hermida, esta fala que nos saudaba antes, e a todas vos por acompañarnos os que gocedes da vela. A que fala moi ben, María Xosé Bravo. Sí? Pois sabedes que este ano o 27 Memorial Iván Toxeiro está dedicado aos máis cativos? Sí, o teatro infantil e juvenil. E anda que non mola vir cos pais, coa familia, co cole, verdad? A ver, espectáculos de todo tipo, de títeres, de maxa, de danza, de teatro. A vos non vos gusta o teatro? A min tamén, encántame que nos emocione, que nos faga rir, que nos faga chorar. Non sei, é que eu poñome moi feliz cada vez que abre o telón e hai unha obra nova. E sabedes que hoxe vais estrear unha obra aquí, A Fraga en Perigo, de Lino Brase, que dirixe Manuela Varela e que vai poñer en escena por primeira vez nun teatro o grupo de teatro Alexandre Bóveda. Pois creo que a obra comeza xa!
Non sexa rabuda. Na vida das árbores non todo é xogar. É que me gusta tanto que veñan a facer os niños das súas crías nas miñas polas e xogar con eles. Claro, muller, iso tamén me gusta a mí. Pero para que sexa posible, tes que aprender a coidarte. Senón os paxariños non terán polas onde facer os seus niños. E que podo facer, árbore bella? Aprender a defenderte dos perigos que acechan a nosa especie. Pero estamos en perigo. Ti non te decatas porque aínda eres unha árbore nova. Pero eu xa teño moitos anos. Cantos, cantos, cantos! Es curiosa, Moito, moito, moito! Está ben, direito os anos que teño. Cantos, cantos, cantos! Outra vez, que queda? Teño 530 anos. Vaya, son moitos! Moitísimos. En todos estos anos vin como a maldade ia apoderándose da humanidade. Agora temos que estar máis atentas que nunca, pois aumentaron os perigos para a nosa supervivencia. Claro, refíreste a que xa non hai cambios de estación e que cada vez hai máis treboadas e riadas e secas. Iso é certo. O ceo revírase contra os que lle fan mal. Algún lóstrego pode provocar un incendio e as riadas, o medre dos ríos e as inundacións. E coa seca. Ai, nada medra en terra seca. Por non falar de outros peligros que nos arrodean. De que falas? Da escritora fumeteira, por exemplo. A escritora fometeira? Sí, E quen ven sendo? unha individua moi contradictoria, moi rara, verás. Os escritores e as escritoras falan moi ben de nós nas súas novelas e nos seus contos. A escritora fumeteira di que hai que protexernos e coidarnos. Pero logo ven fumar ao monte. Por eso che digo que é moi rara. Nunca tal vin. Pois mira, vas ter sorte e se chega. Coñézoa dende hai anos. Ti fica atenta a ver que é o que fai. Leva un caderno na man. É onde anota todo o que se lle ocorre e o que observa. Se cadra está escribindo sobre nós. Que emocionante! Non creas. Moitos e moitas escribiron sobre min e non me sirveu de gran cousa. Este sitio está ben. Mentes. Se sais nunha novela, convertiste en alguén famoso. Nos case nunca somos as protagonistas das súas historias. Mira, acaba de acender outro cigarro. Sí, esta fuma máis que escribe. Por iso chama de escritora fumeteira. Pobre, dame mágoa. Imos pegarlle un susto para que deixe de fumar. Ai, que a gusto estou fumando nesta fraga. Ai, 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 ai. Que torpe. Teño que saber onde me poño. Esta árbore ten unhas polas moi bellas. Mellor sento xunto a esta que é máis nova. E así podo fumar o meu cigarro sen perigo. Será trosma. O perigo es ti, muller, o perigo es ti. Ah, Sí que trosma, sí. Mira, aí está fumando como se nada. Veña, dalle un susto coa pola. Eu? Claro, tens que aprender a defenderte. Verdade, nenos e nenas? Sí. Ten que aprender, non si? Veña. Pero, ese se decata de que fumeu? No.
sempre pensan que é o vento que move as nosas polas. Como non saben que nos pensamos, Oi, non saben que pensamos. nin que pensamos, nin que sentimos. Que ignorante. Veña, pégalle un susto. Nenos e nenas, imos animala. Que asuste, que asuste, que asuste. Ai, outra vez. Cando unha está tan tranquila, fumando un cigarro, erguese o vento e non hai maneira. E mentres non apareza xente, todo vai ben. Odio que me molesten cando escribo, e máis aínda cando estou fumando un pitillo no corazón da fraga. Ai, non hai cousa máis pracenteira que fumar un pito no medio da fraga. Vaya! Outra vez fumando na fraga! Pero será posible que non aprenda, Luisa? Foi sen querer. Estaba eu tan entusiasmada, leda, felizmente relaxada, inspirándome aquí na fraga, vendo pasar os animais, inspirándome na natureza, nas plantas, nas árbores que Que é un perigo público verte fumando na fraga. É unha barbaridade. eu sempre apago os meus cigarros. Mentes máis que falas. Pois falar aínda fala. Daquela aínda mente máis. És un perigo público, Luisa. Non sei o que imos facer contigo. Eu son ecoloxista. Si, de boca para fora. Estamos che chamando a atención e segues a fumar. Ai, perdón. Tirouno, chan! Tirouno, chan! Tirouno! Ao chan! Ai, perdón, foi sin querer. É que eu, non sei, estaba tan entusiasmada que me gustaba estar aquí recreándome na fraga e ademais respirando o aire puro. Ai, Señora, Mira. recolla o pitillo, por favor. O falar non ten cancelas. Es unha barbaridade. Un perigo para a natureza. Recolle agora mesmo o cigarro e dámolo. Xa está, xefe, xa está. Moi ben. Esta é unha prova contra ti. ai, outra multa non. Se aquí, xa sabei. 500 euros. Pero se sempre eran 50. Por reincidente. É que o tes aborrecido. Ti cala, mocoso. A ver se te multo por insulto a autoridade. Moi ben, rapaz, moi ben. Fixéchelo moi ben. E pensar que escribes libros para nenos e nenas. Un día voulles contar como és. E xa verás que bonito, xa verás. Ai, non. Xaquín, non, por favor. Os nenos adóranme. Non podería vivir sin eles. E ademais, se non compran os meus contos, como podería pagar as vosas multas? Anda, deixa de suplicar que me amolas. Paga a multa e que non te volvamos ver fumando no corazón da fraga. Sí. Marcho, non te preocupes. Adeus. Marcha, marcha, e vai pola sombra, desastre, que és un desastre. Fora! Tanto fumar para facerse interesante e logo... Baixos intelectuais. Moi ben feito, Xaquín, ben feito. Hola! Hola, debe de verte. Pero con quen fala? Vaya,
é o noso amigo Xaquín, o axente medioambiental. E este é o meu axudante Fernando. El aínda non sabe falar coas árbores. Pero con quen fala? Coas árbores, coas miñas amigas, as árbores. Ah, que gracioso. Coas árbores. Claro. Será mentireiro. Este seguro que non aprende a falar con nós na vida. Todo se andará. Xaquín é moi paciente, acabará ensinándolle. Mira, para falar coas árbores, antes tes que demostrarlle que és o seu amigo e despois tes que facer algo por elas. Pero que simpático, que humorístico. Cara, parvo. Por aí, ven o porcallán do Manuel. A ver. Oh, e por ali, a boa de Adrián. Atento a todo. Esta é unha misión para ti. Misión para Fernando. A ver que podes facer. ¡Alabou! ¡Ao momento! Preparado estou. Este estará preparado para algo. Pois imos ver. Nós imos a lucar desde aquí. A ver que fa. Señor, podería... Que queren? Só quería preguntarlle se... Preguntar. Mire que non teño moito tempo. Teño que acabar de limpar os dentes con este carabullín. E iso ten a súa esencia. Xa, non o dubido, claro. Eu son Adriana, Oi, non. Presentacións non. Ademais, non quero darlle a mal, porque teño as uñas moi sucias. E os dedos prinjados co resto do churrasco. Xa, que complicado. Que complicado nada. Complicada ti que te leas máis co baile dunha buxaina. Pero imos ver, rapaza, ti que é o que queres saber? Pois é, o que quero preguntarle se hai por aquí algún contedor de lixo, porque teño unhas bolsas que arroxar, bueno... Trai para cá. No, Dame as bolsas, dame. non fai falla, xa podo arroxalas, non fai Ti ves o falla. río? Sí, señor. Pois xa está! Aló, van as bolsas. Pero que fai? Botar as bolsiñas no río. Pero iso non se pode facer. Mira, moza, non me quentes a cachola. Este río levou a merda do meu pai, do meu avó e de toda a miña familia durante séculos. Non vai levar a túa? O mellor ti pensas que és moi especial. Non sei. Pois este río aprenderá a levar a merda dos meus fillos, dos meus netos e tamén a túa. Alto aí, malandrín! Quen ousa chamarme asín? Eu, o axente da Fraga. E repito, es un malandrín e un porcallán. Admitamos o segundo, pero o primeiro nunca. Bueno, abonda de tanta dignidade. Esta é a multa que tes que pagar por botar bolsas de lixo ao río. Que collela!
Eu teño as mans moi sucias. Moi sucias, moi sucias. Moi sucias. Vai aí, malandrín. Onde va? Listillo. Colle a multa. Moi ben, rapaz. Moi ben. A este xo acompaño eu ao concello para que pague a multa. Ti, segue vixiando. Señor, sí, señor. Bueno, tampouco te me emociones agora, Moitas grazas. Va, tampouco foi para tanto. Sí que foi. Bueno, muller, non te vayas a emocionar agora. Que parvo. Iso, que parvo. Quen falou? Pero que dis? Nada. Cousas miñas. Vaya, parece que xa nos escoita. Sí, parece que xa pode entendernos. Pero... Outra vez. Pero que pasa? Non escoitas unhas voces. Non, só a túa. Ben bonita, por certo. Grazas. Ei, Fernando, somos nós, as árbores. As árbores! Daquela... Iso é, daquela xa podes entender a nosa lingua. Hola? Hola! Hola! ¡Oh, qué divertido! ¡É fantástico! Pero que é fantástico, que é divertido. Pois... Nada. Cousas miñas. E ela aínda non pode escoitarnos. Para que poda entender a nosa lingua, ten que defender a fraga 2 ou 3 veces, como fixeches ti. Ela ten bo corazón, seguro que a xiña tamén nos ouvirá. Ei, atentos. Ben xente. Que vían facer? Ai, moito me temo que non traen boas intencións. Somos as barbacoas, somos as barbacoas, somos as barbacoas. Comemos, queremos, a papá. Somos as barbacoas, somos as barbacoas, somos as barbacoas. Sacamos, todas a papá. Somos as barbacoas, somos as barbacoas, somos as barbacoas. Paparotas, paparotas, a papá. Paparotas, paparotas, se confían igual. Somos as barbacoas, somos as barbacoas, somos as barbacoas. Veña, poñede aquí as cousas. Xa vou. É que hoxe trouxemos a grella grande. Eu trouxen o carbón e o lume. Teño mistos. As gallas, miren como Vai a vida. Non hai acougo. E xa tin que non regresa. Tranquilo, estou eu aquí contigo. Moitas grazas. Imos cortar unhas polas desa árbore. Así prenderá mellor. A mí non me corta ninguén nada. Deixa o árbore, animal. Trouxen gasolina. Gasolina, sí, así arderá o momento. Un momento! Que pasou agora? Como que agora? Se ainda non dixen nada. Tanto ten, total, non nos iba a gustar seguro. Son o novo axente forestal. E teño que advertirvos que está completamente prohibido utilizar gasolina na fraga. Pero, home, únete á festa. Mira, trouxemos unhos chouriciños moi riquiños. Mira, con tan ricos que se caen. Mira que ricos.
Mete unha naco de empanada, para ir abrindo boca. A vida non só é comer. E logo ti, que pensas ca boca? Abonda! Xa está ben. O que di Fernando é certo. Non se pode andar con gasolina na Praga. E menos facer grelladas na tempada de verán. Que tempada de risco. Fernando, o que di é certo. Fernando, que confianzas. Sí, coñecémonos dende fai 10 minutos. Fernando, que espilido, Fernando. Sí, espilido, sí, pero non parvo. Non me ides enlear. Entregademe a gasolina. Xio, que estuvimos toda a semana preparando esta festa para que veñas ti agora con toda a gasolina. Non. Terei que poñervos unha multa. Iso, unha multa. Ois, ti como te chamas? Eu, Adriana, por? Pois, como sigues metiéndote donde non te chaman, Adriana, vai che caer unha lavazada de campeonato. Es unha barrallas. Calo peteiro, subela. O que? Silencio, así non hai quen cubra a multa. Bueno, tú escribe, despois xa veremos a ver quen paga. Pois ides pagar vos. Xa vos coñezo eu doutras falcatruadas. A gasolina queda recadada. Recolle aí. E agora arreando. Queres a grellada fora daqui xa? Veña, fora! Arreando! Fora! Fora xa! Veña! Ai, menos mal que chegou vostede, señor Xaquín. Eran moi teimudas. Que razón. Xente que está. Moi ben, Xaquín, non perdiches facultades, estás potente. Anda, que un xabaíno vello. Fostes todos moi valentes enfrontándoos a esas bestas. Bueno, tampouco foi para tanto. Fernando! Que pasa? Que escoito as árbores! Escoito as árbores! Claro, é natural, xa nos defendiche en 2 ocasións. E cando alguén nos defende 2 ou 3 veces, xa nos entende, escoita. Que fantástico! Que divertido! Marcho correndo. Pero onde vas? A contarlle ás miñas amigas. Non, as tuas amigas non fagas así, que xente vai pensar que estás tola. É certo, ninguén te creerá. Sí, rirán de ti se lles dis que podes falar cos árbores. Hai que ver canto sabes, Árbore Nova. Aprendín de vostede, árbore bella. A min gustaríame que quedases. Ai, gracias, Fernando. Sabedes que vos digo? No. Que me parece unha magnífica idea. Nunca vos dixe nada, pero chegou o momento de facelo. Que ocorres aquí? Non me asustes. Non é nada malo, muller. O que pasa é que un xa vai indo algo vello e necesita que alguén ocupe o meu posto. E aquí Fernando xa está preparado. E ademais, parece que lle se saiu unha axudante moi lista. É vizosa. Sí, moi lista e moi vistosa, eso xa sabemos, pero seredes capaces de cuidar da fraga xuntos. Eu encantado. Pero ela aínda non dixo nada. É que eu estou abraiada. Eu viña aquí a tirar unhas bolsas de lixo. E agora vou a ser a nova xente medioambiental. É un cambio moi gordo, non? Sí que o é, pero os árbores confiamos en ti. Xa vimos que és valente e decidida. Entón, acepta. Sí, claro. Pois ven aquí. Dígame, don Xaquín. Bom, aquí tens agora. Aquí o asubío. E aquí o caderno das multas. Agora xa és
a nova axente medioambiental. Que ilusión, estou desexando comezar. Adeus, Fernando. Adeus. Agora, a seguridade do corazón de Fraga queda nas túas mans. É unha responsabilidade moi grande. Tranquilo, tranquilo, sei que o farás ben. Ánimo, Fernando, ánimo. Ai, vou ter saudade de vos. E nos de ti, son moitos anos xuntos. E agora que vas facer? Pois cuidar das flores do meu xardín e dun bonsai que xa foi do meu avó. Ademais, teño un cactus que necesita das miñas atencións. Estarei moi ocupado. Adeus, amigas. Adeus, Fernando. Ata pronto. Adeus, aquí. Adeus, aquí. Adeus. Luisa. Pero como, muller? Outra vez fumando? Non, mirade, é un cigarro deses falsos, non ves? Eses que merquei na farmacia para deixar de fumar. Ah, menos mal, que susto. A partir de agora, virei a Fraga para respirar o aire limpo e puro. Quero devolverlle a Fraga todo o bo que ela me dá. É verdade o que eu escoitei, nenos. Pois si, se aquí, quero decir, señora xente medioambiental. Chames aquí, muller. As persoas que coidan da Fraga son as miñas amigas. Nos imos defender o bosque dos malvados, piromanos e fumeteros, pero serán expulsados. Non imos consentir que fagan papalladas, que boten sorrido e outras papalladas. Se insisten en facelo, levarán unha patada e unha boa multa chegará ás súas casas. Se insisten en facelo, levarán unha patada e unha boa multa chegará ás súas casas. Nos imos defender o bosque dos malvados, piromanos e fumeteros, eles serán expulsados. Se insisten en facelo, levarán unha patada e unha boa multa chegará ás súas casas. Non imos consentir que fagan papalladas, que boten sorrido e outras trapalladas.
Gracias, alcaldesa corrupta. E os nosos nenos e nenas saben o que é ser un corrupto? Iso. Que é ser un corrupto? A ver... A ver... Moi listiños, sí, moi listiños. Pois sí, é facer trampa ou enganar a alguén para conseguir un beneficio. Son delitos que cometen os empresarios, os servidores públicos que se aproveitan do seu cargo e do seu poder para conseguir un beneficio de forma secreta. Encántame a corrupción. Corruptos hai nos amoreos. Pero non todos son tan malvados como a nós. E que quere, empresario? Benvida a esta reunión polo progreso da vida. Encantada. De que se trata? Quero construir unha fábrica no medio da fraga. E antes temos que queimalo todo. Fantástico! Eu teño un amigo pirómano, un incendiario, vaya. Está disposto a todo. Esta é a actitud. Pero non che vai ser gratis. Naturalmente. Por suposto. Terán contigo tener. Viva a alcaldesa! Viva eu! Viva a maldade! Viva! Somos corruptos y por robar. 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 Somos corruptos y por robar.
E que dicían? Veredes, escoitamos como dicían que ian queimar a fraga para facer unha fábrica e así gañar un monte de cartos. Ai, que imos facer? Hai que collelos coas mans na masa. Iso. Temos que agardar que veñan ver a fraga e gravar todo o que din. Así tenemos unha proba para detelos e leválos diante da xustiza. Moi ben pensado, Fernando. Pensan que ninguén sabe o que planean, pero están moi trabucados. Escoito voces. Se cadra son eles. Eu tamén as escoito. Imos agocharnos e gravaremos todo. Xa estamos aquí. Que? Non che parece bonito? Sí, certo é que é unha fraga moi bonita. Pero non sexas pusilánime, empresario. Digo, e refírome a que é un espazo bonito para facer a fábrica que planeamos. Claro. Deixeme levar pola emoción. Perdone. Disculpe. A fábrica é un campo de gol, porque aquí hai espazo para todo. Niso leva razón. Sobre o reparto dos cartiños, imos a partes iguales, non? Ben, como alcaldesa que son, creo que teño que levar máis. Moito máis. Pero, alcaldesa, iso non é justo. Non me fale. Xustiza. Disque xustiza. A xustiza non pinta nada aquí. Alto aí, mafiosos. Iso, non vos movades. Non sabedes quen somos, non? Non. Somos os novos axentes da fraga. Eu a mocosa de Adriana. Esa A mocosa de Adriana. A nova axudante do novo axente medioambiental. Que son eu, Mira. Fernando, encantado. Saca dai, que eu non lle dou a man calquera. Non me vas ter que dar unha man, senón as dúas, para que che poñas esposas. Temos gravado todo o que planeades facer na fraga. E que te crees que vas? Teño que ver unhas obras que estamos facendo nas aforas do pobo. Pois, esas obras van ter que esperar. Esas manciñas. Primeiro os cartos. E ahora, así. Moi ben. Manciñas, por favor. Xa está. Levarémolos xunto a xusticia. De momento que agarden aquí. O importante é que a fraga está a salvo. Grazas, Fernando! A fraga está a salvo! Sí, viva! A fraga está a salvo! Viva! A fraga está a salvo! Nos imos defender, somos os malvados, piromanos e fumeteros que serán expulsados.
Xa veredes xa. Coa corrupción non hai quen poida. Ai, veña, arreando, arreando. Oiches iso? Será certo que farán con noso que queiran? Ai, moito me temo que dependemos de se os seres humanos queren coidar e protexer a natureza e a fraga. Imos preguntarlle a rapazada. Queredes coidar e protexer a fraga connosco? Sí! Veña! Viva! Viva! Bueno, ela é María Brase, irmá de Lino Brase. Con motivo da estrea da obra do seu irmán, quería ter este grande libro. Como faría Lino Brase, cada vez que estreaba unha das súas obras, polos 3000 anos, facendo teatro. ¡Viva teatro! ¡Viva teatro! Que fraga tan fermosa, Como vistes é onde vive a miña amiga Anduriña. O gallá, a árbore bella, viva a lo menos 500 anos máis, que non me parecen poucos. Pero agora chega un dos momentos máis esperados da noite. A dos agasallos. A vos gustan vos os agasallos? Sí. Pero moito, moito, porque non escoito ben.
Pois vou baixar a preguntarvos a ver que vos gustaría que vos agasallaran. Espero non matarme, grazas pola luz. Por exemplo, que che gustaría que che agasallaran? Di, non saben o contesta, seguimos? E aquí? Me gustaría un telescopio. Carai, que ben, moi ben, por aquí, a ver. Donde hai menos, donde hai menas. Vexo nenos e nenas un pouco maiores. Donde teño nenos? Ah, mira aí unha. Diga que es ficha da sala. Bueno, estaba un pouco tímido. Saben contarme que queren que lles agasalle? Que? Dime. Que me cante unha canción. Que queres que che cante unha canción? Que? Vai ser que un no, Vamos a ver. Bueno, pois, nada non me extraña porque a quen non lle gusta un bo agasallo, non? Pero sabedes que para ter os agasallos hai que portarse ben, porque senón queda sin eles, non? Claro. Pois sabedes que esta noite imos darlle un agasallo en forma de premio, o premio de honra Lino Brase, a unha compañía moi especial e que ela leva agasallándonos con teatro infantil e familiar moitos anos, 21, dende 2003. Así que estou segura que moita rapazada e tamén dos máis maiores viron xa moitas obras súas. Pero para entregar este premio, quen mellor que unha rapazada moi especial, Antón Arousa e Fiz. Que dominio escénico, por favor. Hola, eu son Fiz. Eu son Antón. Eu son Arousa, encántame vir o teatro. A mí tamén. Eu veño ao teatro dende que era pequeno. E agora cantos anos tens? Digo cando era bebé, porque o grupo que imos presentar tamén fai obras para bebés. Ya. Tes fame? Non, redondo, 4 zapatos da casa. Que tes 4 zapatos redondos na casa? Pois tes que ensinarmos. Que non te enteras. É algúns dos títulos de obras que fixeron para bebés. Para bebés, sí, pero a miña familia sigue vendo os cargos. Sigue buscando por aí. Ai, Tira. así feo. Como que feo? É o título de outra das súas obras. Claro, e vistes as fabas máxicas ou ela, a nena que vivía nunha caixa de mistos ou Crisálida. Sí, que chulas todas, con música, danza, títeres, actores e actrices, música en directo. Creo que xa podemos dicir para quen é o premio de honra Lino Brase. Eu creo que xa o saben. A agrupación de teatro que a nós tanto nos gusta, moi importante, os que o crearon foron Laura Sarasola, José Rodríguez. Ai, sí, Juan. Vamos ao directo. Muxo teatro!
Vos mandades, que Bueno, queres? a verdade é que a sorpresa máis grande foi recibir o premio de nenos, porque incluso... Porque quería evitar esto, pero me está pasando el marrón. Entón, bueno, como vedes, somos moi sensibles co tema do teatro da infancia e xuventude, porque creemos que máis alá dun espectáculo é unha ferramenta de educación, o teatro é unha forma de aprendizaxe, calquera arte en realidade, non? Sempre estou con este rollo onde poda que pille un micro, unha conferencia ou darlle chapa a uns profes. E hoxe para nós, vide aquí a luz, por favor. Para nós é especial que é a primeira vez que uns rapaces nos conceden un premio. Entón, eu sei que Juan se emocionou por isto. Crees que podes dicir algo xa? Uf, isto é peor que os Marías Casares, a verdade. Sí, está sendo un pouco peor. Uf, xa saben o que tiñen que facer. Pero mira, se queres estás, sigo eu, porque eu quero dicir... Sí, veña, di. Mirad, isto para min, eu estou aguantando aquí como unha campeona, porque pensei que Juan me va a aguantar, pero xa vexo que non. Entón, digamos que para min, hoxe, enlázase moitos vínculos profesionais e emocionais, vale? Porque eu nunca pensei na miña vida que ninguén nos ia entregar a Juan e a min un premio de honra chamado Lino Braxe. Eu, sinceramente, pensaba que Lino Braxe non estaría aquí, con nós. Nunca vou a moitas cousas polo momento e homenaxes que se fan a Lino, porque me afecta, como podedes observar. Entón, pois imaginade a amalgama de cousas, pensamentos que teño neste momento. Eu coñecín a Lino con 9 anos, como a vos, sendo moi nena, medrei ao seu lado, persoal e artísticamente xunto a Flor Maceiras, que está aquí, que me gustaría que subira para botarnos unha man, por favor. Un segundinho, por favor. Sube. Sube, por favor. Porque tanto Juan como a min, ademais, medramos xunto a Asociación Alexandre Bóveda, empezamos hai moitos anos, tiñamos 17 e 18, hai xente que está no grupo de teatro pois que xa nos coñecía desde aquela, como Isabel ou Josafat, non? Neses momentos, pois tamén estaba ela. Necesitaba que estivera aquí porque creo que é a única persona neste momento que entende o que eu podo estar sentindo neste momento. E non quero alargarme máis, pero si me gusta, quería compartilo con ela. Tamén quería compartilo con todas as asociacións, todas as escolas municipais, todos os nenos e nenas e os pais que fan algún tipo de arte, me da igual que sea artística, escénica, quero dicir, ou de calquera outro tipo, porque creo que é a única forma de salvar o planeta, vale, directamente. Entón, dedico yo tamén aos meus alumnos da Escola de Teatro de Narón, que estou moi contenta deles, tamén do proxecto, e non quero dicir nada máis, a ver se Juan pode dicir algo. Sí, agora sí. Bueno, a ver, eu estaba lembrando, a verdade é que cando estábamos aquí vendo o espectáculo, claro, estábamos lembrando pois moitos momentos nos que grazas un pouco a Flor, a Lino Braxe, lembro facer, por exemplo, a Espada de Raex, que ia por los institutos. A Espada de Raex era un espectáculo moi todo que dirixía a Lino e, bueno, no que había cousas o mellor como a Laura sempre lle fai moita graza unha vez que eu estaba facía dun cabaleiro, creo que era. Non, iba nun cabaliño. Sí, porque Lino tiña así como moitas locuras, entón pois tiñas que sair con un cabalo e que era unha vasoira. Entón eu saio a escena e soco pau da vasoira, porque o outro, o cepillo, pois quedaba por ali. Era un cepillo que facía de... Sí. Era un cepillo que facía como de cabalo, entón era importante, realmente, sí. Pau.
Bueno, era unha obra moi divertida. A verdade é que lembro estar, por exemplo, con Historia dunha semente tamén dun Iván Toxeiro aquí ou con Pabillón Lino. Quero dicir que a unión da compañía con Alexandre Bóveda foi dende os inicios, porque en ese momento, ademais, non había escola de arte dramática en Galicia e realmente espazos como Alexandre Bóveda eran espazos nos que podíamos facer teatro e bueno, pois gozar aprendendo pois como se fose unha escola de arte dramática profesional. E a verdade é que Alexandre Bóveda segue ocupando ese espazo, por exemplo, para que a xente que quere facer teatro amador teña posibilidade na nosa cidade de facer teatro e de actuar no Teatro Rosalía, que é unha gozada. Por certo, unha pregunta. Cantas veces vides a ver teatro para nenos no Teatro Rosalía? Pero teño unha boa nova, que falei con Paulo antes. Sí. Ti ainda non o sabes. Aí eu ia botar a chapa, entón. Sí, eu ia botar a chapa, pero dixen, igual mellor non o digo. Porque te aviso. Vale. Bueno, pois claro. No, porque o mellor... Bueno, isto viña porque, a ver, a nos parece, somos un pouco pesados con iso, pero parece moi importante que as infancias... Perdón. Sí, Vide, por favor, eu estaba tamén pensando un pouco niso. Disculpademe, é que aí se te caes, mancaste. Bueno, estaba dicindo... Bueno, pásame a unha aquí, igual. Estaba dicindo que a nós parecenos moi importante que disfrutedes co cole ou coas vosas familias deste teatro, que é unha maravilla, verdade? É moi bonito, é o máis bonito que temos. Mira, dadle luz un segundo para verte. Aí está. Aparte, mirade agora con luz, é impresionante. E a verdade é que se os nosos pequenos non gozan deste teatro, despois como van ir de maiores? O sea, é moi importante. Igual que é moi importante que o Concello faga unha aposta clara pola infancia, porque nós facemos teatro grazas a que vimos teatro, porque era a única cidade de Galicia que apostaba realmente por traer teatro, por construir o Fórum Metropolitano. Entón, grazas a todas esas cousas, existe Caramuxo. Seguramente, pois o mellor, se non fóramos o teatro de pequenos, pois o mellor facemos outra cousa. E non aguantábamos tantos anos, porque dende os 17... Claro. Entón, nada máis, deixamos de botar o rollo. Sí, deixamos o rollo, moitas grazas, pasamos un momento moi emotivo e xa non nos enrollamos máis. Grazas, de verdade, foi super ilusionante que nos veñas a Pois xa estamos chegando ao final da gala, pero como a min gustame tanto o teatro e sobre todo estou tan a gustiño aquí con todas e todos vos, que aínda teño unha sorpresa. Outra obriña de teatro moi curtiña, duns 15 minutos. Titúlase Caída Libre e escribiu na Xosé Prieto. É un teatro, unha obra breve de teatro cómico e que vai poñer en escena Teatro de Airiños. E vou vos contar que Teatro de Airiños é a compañía máis antiga de Galiza. Leva dende 1933. Case 100 anos. Esos son unha chea de anos ou non? Sí. Pois ben, Teatro de Airiños foi e sempre será un referente da nosa identidade e da nosa lingua. Que o disfrutedes!
Sí, que faz? Tomei unha decisión. Non me digas que vas a matar. Non, vou me tirar. Pero se te tiras, vas a matar. Oh, non. De que sabes? Hai moita altura. Non se ve nin o chan. Igual non hai. Como non vai a ver? Non se ve. Igual non hai. E se o hai, que? Pois vai, vereño cando me vai chegando. Non falas. Tomei unha decisión. Ás veces tomamos decisións equivocadas. Sí, iso é verdade. Entón que? Que pode ser que te esteas equivocando. Pode ser, sí. Pois logo non te tires. Pero tamén pode ser que me estea equivocando se non me tiro. É que teñen as decisións. Nunca se sabe. Esta é unha decisión moi importante. Pensáchelo ben. Sí, reflexionei en profundidade. Valorei os pros e os contra. Sopesei todas as posibilidades. Pedín opinión en foros de internet. Fon a que me botaran as cartas ao tarot. Pedín consello aos amigos online, aos amigos offline e á familia. E a familia que tal? Dividida. Miña nai a favor de que me tire. Meu pai en contra e a miña irmá non estaba cando falamos. Vale. Así que tomaches unha decisión e vaste tirar? Sí. Voume tirar ao baleiro. Si queres, podes ver como o fago. Se non che molesta? Nadiña, veña, aí vou. Só un matiz. Sí? Técnicamente non te tirarías ao baleiro. Non? Non. No baleiro non hai forza de gravidade. Non te tirarías, non caerías. Vagarías. Pois ben, grazas polo consello. Entón, daquela, voume tirar ambaixo. Moi ben. Aí vou! Aí vou! Que tal? Polo de agora, moi ben. O primeiro non ten unha cousa que nos viaxe por aquí arriba, non sabes? Pero agora, moi ben, estupendo. Notas a forza da gravidade? Noto. Tira moito para baixo. É que levas unha aceleración de 9,8 metros por segundo. Xa me parecía a min que ia toda a mecha, pero xa me vou acostumando. Ves o chan? Non, igual non o hai. Como te sentes? Libre. Que dis? Libre. Siéntome libre. Non te escoito. Vou. Que vou? Vou contigo. Que vou. Tomei unha decisión. Pero non pensaches moito. Pensei rápido. Foi máis ben o impulso. Sí que se nota a forza da gravidade. Sí, é que mola. Ainda non se ve o chan. Non, igual non o hai. Creo que me arrepinto. De que? Igual tomei unha mala decisión. Non pode ser, sí. Foi un impulso. Non te preocupes. Aquí estamos ben. Ti crees? Sí. Aquí somos libres. Podemos facer o que queiramos. Non podemos facer o que queiramos. Non podemos facer nada máis
que caer. Estamos sometidas á forza da gravidade. Non somos libres. Somos libres dentro das circunstancias, como antes, como sempre. E se non hai chan? Imaginas? Pois, se non hai chan, seguiremos caendo eternamente. Eternamente moito tempo. Menos mal que me caes ben. De estar caendo con alguén, alégrame que sexa contigo. Nunca me dixeras nada. Nunca se deran as circunstancias. A mí tamén me caes ben. Gústame estar caendo contigo. Escoita, que? Non nos estaremos precipitando? Sí. Non cabe dúbida, estámonos precipitando. O chan! Beso, o chan! Ai, sí, había chan. E agora que? Agora que? Pois, temos que tomar unha decisión. Chégase moi rápido. En realidade chegámonos nós, pero sí. Entendo o que queres decir. Sí. Foi Newton, non? O que? O da lei da gravitación universal é gratuita. Sí, foi Newton. Gratuita. Iso engadino eu. Queda mal? Non, queda ben. Queda moi ben. Fenomenal. Boa, chega. Pois grazas, pero... Está aí o chan. Sí. Temos que tomar unha decisión. Outra decisión. Pasamos a vida tomando decisión. Decide ti. Pois eu creo que atendendo ás circunstancias o mellor que podemos facer é abrir o paracaídas. Ti que dis? O paracaídas? Sí. Eu non teño paracaídas. Ui, que? Nada. Como que nada? Ui, que? Que se non tes paracaídas, o mellor de tirarse non foi unha boa decisión. Pero eu non sabía que... E ti como tes paracaídas? Por precaución, xa sabes, por se había chan. Claro. Ben, gustoume caer contigo. Sí, a min tamén. Marchas? En realidade, marchas ti. Adeus. Que? Como vai? Polo de agora moi ben. Como te sentes? Libre. Que? Libre. Síntome libre. Libre? Sí. As circunstancias. Chegamos ao final. Espero que disfrutarades tanto como a min desta gala do 27 Memorial Iván Toxeiro dirixido por Manuela Varela. Que sigades creando, disfrutando e vivindo o teatro. Eu voume quedar aquí agochada por sempre neste tan fermoso, no Teatro Rosalía. Longa vida ao Iván Toxeiro e ata o ano que ven. Grazas por acompañarnos.